autoridades civis e militares. Unhas poucas liñas despois das palabras citadas, como un rector próximo, consciente de que os tempos en que me tocou a riqueza indubidable que supón a existencia de 3 universidades na nosa comunidade engade dificultades coñecidas que procuramos superar con prudencia e con equidade. Compre por parte de todos visión de conxunto e perspectiva de futuro para conservar e fortalecer un sistema universitario único, sustentable e capaz de responder o que a sociedade nos demanda en cada momento. Hai agora 70 anos ¿Qué me dices? Todavía está.